Boas tardes. Para rematar estes encontros, imos comezar cunha mesa na que convidamos a 3 persoas, como vedes, que nos van falar de proxectos de dinamización no ámbito dos actos funerarios. Porque precisamente por iso se dedica tamén estes encontros a este tema. Tamén a través dos actos funerarios se pode facer, lóxicamente, como levamos falando todo o día, normalización e dinamización lingüística. Entón, temos a miña dereita a Joani Jartín, que é guía de turismo en castelán, galego, francés e inglés, e ten formación tamén en lingua de signos española. Quero destacar dela esta gran diversidade lingüística. Actualmente é técnica de turismo do Concello de Meira. A raíz da exposición Os Adeuses Eternos, comezou tamén a realizar visitas guiadas ao cemiterio, que entendo que nos vai falar a continuación. A miña esquerda vai falar despois de Joani Manuel Campos, que foi técnico do Servizo de Normalización Lingüística do Concello da Estrada e do Concello de Vilagarcía. Ven en representación da Asociación de Funcionarios e Funcionarias para a Normalización Lingüística de Galicia. Nada, eu sigo. E por último, imos dar a palabra, en terceiro lugar, a Marta Besada, que é técnica de normalización lingüística no Concello de Santiago actualmente, e traballou en proxectos que todos e todas coñecemos moi ben, como Apego ou youtubeiras. Vainos falar do recurso galego para sempre. Entón, damos a palabra. Imos facer unha primeira ronda na que o que van facer as 3 persoas convidadas é explicarnos un pouco en que consisten os seus proxectos. E logo xa iremos concretando máis sobre aspectos nos que poñamos o foco. Moitas grazas ás 3 por estar acompañándonos hoxe. Moitas grazas ao Consello da Cultura de Galicia por contar comigo para estas xornadas. A verdade é que pasábame un pouco, como dicía antes Ana, é realmente curioso que haxa que poñer o foco nestas cousas porque siguen chamando a atención. A pena é que non sexa algo que sexa habitual, que sexa normal e que haxa que prestarlle unha especial atención. Tamén, como dicía ao principio da mañá o noso poñente, agora xa non está, na segunda ponencia, que dicía que non era protestante. Darlle pé a un pastor para falar é moi arriscado porque falan moito. Os técnicos de turismo e os guías turísticos tamén falamos moito. Entón, vamos a intentar axustarnos aos tempos para non demorarnos. E un pequeno matiz que vos quero facer. Eu son de Meira. Meira queda no outro extremo de Galicia, é dicir, pegado case a Asturias, e temos o noso dialecto nororiental, que ten moito que ver coa fala tamén asturiana. Temos un dialecto propio, temos unha maneira de falar propia. Non é que falemos moi castelanizado, é a nosa maneira de falar. O mismo que lle pasaba, por exemplo, a Jorge antes, que é veciño noso da Terra Chá, temos unha maneira peculiar de falar. Non temos geada, non temos eseo, pero sí que temos algunhas palabras que son, se cadra, máis semellantes ao castelán, precisamente por esa cercanía do límite. Entón, eu nas miñas explicacións, cando fago as visitas guiadas, sempre que podo fago no galego de Meira, porque o galego de Meira é noso, é único, é especial da nosa zona, e iso é un punto a maiores, un punto a favor e un punto de riqueza.
Entón, sí que as miñas exposicións normalmente son así, dun galego que choca moito para quen non o coñece, como lle dicían, por exemplo, no caso de este actor de Marías Vivas, como se chamaba? Luís Tosar, que tamén é da Terra Chá, e dicíanlle, es que tiene un gallego de Valladolid. Non, ten un gallego da Terra Chá, de Xustás, e falamos así. É dicir, é a nosa maneira de falar, é o noso galego. Bueno, non me quero estender máis, vamos a falar do proxecto co que veño aquí, que é este que vedes aquí, os adeuses eternos, palabra e memoria. É un proxecto que viu a luz o 30 de xullo do 2023, non é que empezase daquela, había un traballo previo detrás, pero foi o día no que viu a luz. É un proxecto que se materializa nunha exposición de fotografías de epitafios e lápidas que hai nos cemiterios do Concello de Meira, e faise unha exposición na igrexa parroquial, de maneira que se complementa con unhas visitas guiadas ata o cemiterio para ver algunhas destas lápidas das que falamos. Nunha síntese do que é o proxecto en sí, non sei se o podedes ler desde aí, leovolo eu, recordamos igual que falamos, e cando nos despedimos, facémolo desde o corazón e coa lingua que nos sae de dentro. Usámola en vida e tamén nos adeuses, porque nela está recollida a nosa memoria. É dicir, volvemos a incidir no que falábamos fai un momento, de que na miña casa somos galegofalantes, o 90% da población de Meira galegofalante, o que non o é porque veu de fora, é dicir, emigrantes chegados a Meira, que nos entenden, e constame que temos novos veciños, novos poboadores rumanos, sen ir máis lonxe, que están falando galego, mellor ou peor, pero falan, non? Non levan 30 anos, non levan 25, algúns incluso levan 5 ou 6 anos. Falan galego. Mellor ou peor, pero falan. E tamén é de agradecer, obviamente. Entón, ás veces resultanos un pouco chocante que cando ti falaches toda a vida con unha persoa en galego e a vayas a despedir en castelán. É como se eu teño que poñer un epitafio de meu pai en vasco. Nunca na vida falei con meu pai en castelán. Nunca. Puidemos ler algunha cousa, entendíamonos igual. Meu pai estudiou en castelán, porque era do 49 e daquela estudiabas en castelán. Pero sí que é certo que eu son do 81 e eu estudiei en galego. Entón, na miña casa sempre se falou galego e é a maneira que temos de comunicarnos. Entón, se eu teño que despedir a miña familia, vou non facer na lingua na que falei toda a miña vida. Se é unha persoa que non teño relación, pois obviamente adaptareime como falábamos da funeraria, pero cando nos toca de cerca, pois digamos que expresas o teu sentimento na lingua materna. En que consiste? Bueno, voume presentar primeiramente, porque presentoume Ana, pero eu, como dixo, son a técnico de turismo do Concello de Meira, son a guía tamén da igrexa e máis do mosteiro, e coordino un proxecto que colaboran o Concello de Meira, a Parroquia de Meira e o modelo Burela. É dicir, eu coñecín o modelo Burela e a Bernardo Penabade da man da Asociación Abelino Díaz, pois por actividades que facíamos de forma conxunta con Bernardo, comentáronme a posibilidade de facer unha exposición sobre os epitafios en Meira e cando eu falei con Bernardo díxome: pero como vamos a facer unha exposición de epitafios de outros sitios en Meira tedes epitafios en galego? E xin eu, pois eu a verdad que non me parei a mirar eso, pero podémoslo mirar. Sí, tú fíjate tal, vamos a revisalos porque eu teño tantos anotados. Eu a verdade é que fago visitas guiadas habitualmente na igrexa, no mosteiro de Meira, pero tamén nos arredores, non? Sempre tiven o interés de facer unha visita guiada ao cemiterio. Pero cando lle falas a xente facer unha visita guiada ao cemiterio, dinche, é que se che perdeu.
non vou cando teño que ir, vou ir cando non teño que ir. Que vas ir ver ao cementerio? Tedes uns gustos un poquinho macabros. Jolín, non, a ver, o cementerio ten moito que ver. O cementerio está no barrio de San Roque. Hai unha capela que é do século XVI. Está a carón do barrio do Poste. O barrio do Poste ten un nome por algo. A toponimia fálanos moito de todos os lugares e a microtoponimia tamén. Entón, é unha cousa que trato de poñer en valor e que non se perda. Ir falando coa xente maior que me diga o nome das cousas ou dunha casa en particular, que pasou aí, quen viviu aí, de quen era esa casa, algo que me dea identidade a ese edificio. Entón, non atopaba a maneira de poder levar a xente ao cemiterio sin que fose para un enterro. Entón, claro, no momento en que Bernardo me fala de facer esta exposición, a min abrironse os ollos, digo, este é o momento de ir para o cementerio coa xente. Claro, de que maneira? Porque volvemos ao mismo. Eu estou traballando en turismo, é dicir, cando pensamos en facer turismo, pensamos normalmente dunha maneira alegre, de pasar o tempo, de enredar un pedazo, non de ir de enterros. Entón, claro, tens que buscarlle un enfoque que vaia acorde co proxecto, pero tamén que resulte interesante para a xente que vai a ir. Entón, foi a maneira de falar con Bernardo, de facermos este tipo de proxecto. E cando falaba dos epitafios en galego, eu dicíalle, ostras, pero temos que empezar na igrexa. Dicir, nós temos un sartego na igrexa que é do 1518 e a inscripción está en galego. De onde vamos a empezar logo? É o máis antigo que temos, é a inscripción en galego máis antiga que temos. Como non vamos a empezar na igrexa? Estamos falando do 1518. Recordades que pola mañá nos dixeron que cando entraron os reis católicos aí se cortou todo, que non interesaba, que non se podía. Bueno, pois no 1518 unha señora que se chama Dona María de Bolaño tiña un xenio importante, porque a señora de viúda volveu a facer testamento, mandou facer o sarcófago e escribiu-no en galego, no 1518. Enterrou a seu pai, sin cabeza, eso sí. A cabeza perdeu-na pelo camiño, cousas que pasaban. Pero enterrou a seu pai doutra diocese, no Mosteiro de Meira, porque nós somos da diocese de Lugo, entón temos Mondoñedo aí ao ladiño, pero somos da diocese de Lugo. E fixo, ese sartego, donde pon, ano de 1518, se acabou a Deus gracias. Faltoulle poñer ao canteiro, yo no pico máis piedra. Punto final. E nos laterais pon fízolo a señora Dona María de Bolaño. É dicir, non o fixo o seu home, non o fixo o seu pai, fixo ela. 1518. Na cabeceira pon, aquí yace señor Don Pedro de Miranda e a súa muller Dona Inés. Bueno, se queréis saber quen é Pedro de Miranda, Dona Inés e a historia familiar que hai aí que dá para facermos tranquilamente un Aquí non hai quen viva, vides a Meira, facemos unha visita guiada, explico-vos de que vai o conto, por que perdeu a cabeza este home, cousas que pasan. Pero, grazas a este proxecto, empezamos materializando en Meira, porque que mellor sitio para empezar con unha exposición de epitafios que é na igrexa. Dicir, era, se cadra, o sitio máis adecuado. Temos unha igrexa moi grande, era dun mosteiro, entón temos unha igrexa moi grande. Normalmente dinos que temos unha igrexa moi grande para a vila que temos. Dicir, somos uns 1.735 habitantes censados, nun concello de 47 km cuadrados. Sin censar hai máis, como en todos os sitios, pero censados son eses que son os que aparecen. Eu dígolles, temos unha vila moi pequena para a igrexa que tiñamos, porque a igrexa estaba antes que a vila, é dicir, a vila fundouse a raíz do mosteiro. E contando de que tiñamos esta posibilidade e que a parroquia participaba neste proxecto dunha forma moi proactiva e nos facilitou sempre poder contar con eles para todas as actividades, realmente, as cousas como son, sempre podemos contar ca parroquia para facer calquera actividade que propoñamos. Entón, unha delas era poder facer esta exposición na igrexa. Entón, de aí que a exposición de epitafios estea na igrexa. E ese é o noso proxecto, estudar
esas mensaxes, darlle visibilidade a estas despedidas eternas e recollelo con imaxes que poidan ser vistas na propia igrexa, independentemente de que despois se fagan as visitas. Como vedes, nos cartéis, fanse un ciclo de visitas ao longo do ano, tamén un pouco condicionados pola climatoloxía, porque é a que é. Entón, estivonos chovendo hasta mediados de julio, obviamente non podíamos ir ao cementerio andando. Pero vamos adaptando, pois eso, en función da época do ano, da climatoloxía que nos lo permita, facermos visitas guiadas ao cemiterio. Normalmente fanse de forma reiterada durante o verán, meses de xullo, agosto, e logo durante o inverno pois tamén vamos intentando facer algunha cando as condicións non lo permiten. Tamén é certo que temos unha axenda de actividades culturais e festivas moi ampla, entón temos que buscar a maneira de cadrar todo. De onde partimos? Como vos dixen, a exposición fotográfica está dentro da igrexa, pero este de onde partimos é un pouco máis xenérico. Partimos desa exposición fotográfica das lápidas situadas dentro da igrexa, que é o inicio do proxecto, e das visitas guiadas ao cemiterio parroquial. É dicir, de onde sai o itinerario, pero tamén de onde parte o proxecto. Partimos desa exposición e lévanos a onde nos leva, a onde imos. Pois o proxecto lévanos a visibilizar o uso da lingua materna nos epitafios e despedidas e comprobámoslo no cemiterio de San Roque durante as visitas guiadas, porque é a onde nos diriximos cando facemos estas visitas guiadas. E que facemos? Poñer en valor estes epitafios, estas mensaxes de despedida que temos referidas, e poñer o foco aí, non porque sexan nin mellores nin peores, poñer o foco aí porque esta xente tomou un tempo para pensar que poñer aí e poñelo en galego. E aí demostrar o seu sentimento. Entón, nós temos un patrimonio artístico, temos un patrimonio cultural, temos unha serie de recursos que vamos vendo nas visitas guiadas. Pero a maiores, nós temos un patrimonio etnográfico, etnolóxico e inmaterial que é a nosa fala e é parte do noso patrimonio, a parte fundamental do noso patrimonio. Porque se non fora así non seríamos nós, nin nada sería como é. Nin a configuración urbana que temos sería diferente, sería como unha vila de Castilla ou de outro sitio, non de Castilla porque é un poquinho máis montañoso, pero sí que teríamos unha configuración diferente, teríamos unhas características distintas. Entón, o idioma é parte da nosa riqueza e do que nos fai diferentes. Levo facendo visitas guiadas desde o 2003, é dicir, leva 21 anos a Oficina de Turismo aberta, fixen visitas guiadas en diferentes idiomas. Curiosamente, obviamente, as dos epitafios fago sempre en galego, por dous motivos. Unha, porque a población directa a que vai dirixida, polo menos as miñas actividades, todas elas, son sempre a poboación local. É dicir, traballo en turismo, pero o turismo que eu fago é sempre para a poboación local e logo está aberto a toda a población que queira, vale? Pero sempre temos que contar coa poboación local e de aí abrilo hacia fora. Quenes van a ser os primeiros interesados en ver isto? A poboación local. E os que eu quero que o vexan, que paren, que miren, que vayan ao cemiterio por outro motivo que non sexa só para enterrar xente, que se paren a velo, a observalo, a valoralo, a pensar un pouco, a reflexionalo e a disfrutalo, porque tamén ten un punto moi interesante, ir aos sitios e vas vendo como son estas costumes. Falábame fai pouco, estamos facendo a restauración da fachada da Igrexa de Meira, vai quedar preciosa e maravillosa, quero vos ver ali a todos. E estábame falando un dos restauradores que nunha ocasión un restaurador que estaba, un arqueólogo que estaba asentado en Ourense e viñera de Madrid, dicía,
ahora entiendo por qué la romanización es una falacia y no todo el mundo hablaba en latín. E dicíanlle, pero por que non, se os textos así o dicen? E dice, porque aquí todo el mundo me habla en gallego e los cementerios están llenos de lápidas en castellano. É dicir, non é reflexo da fala dun lugar. De aí que haxa que enfatizar precisamente este detalle porque nos pasa desapercibidos, porque temos a sorte de ser bilingües. E temos a capacidade de facer ese cambio internamente en milésimas de segundo. Entón, para nós, podémoslo entender perfectamente, para a xente que ven de fora, isto é unha riqueza. Nunca tiven que explicarlle a ninguén que viñera ás miñas visitas algo da visita que non entendese. Sempre me din, non te preocupes, tú hazlo en gallego, se non te entiendo, yo te pregunto. Ben, é certo que, como vos dixen, o galego da nosa zona é moi aberto, ten moitas palabras en castelán, entón é moi doado de entender. Pero nunca tiven a ninguén que lle tivese que explicar nada. É dicir, se non entendes unha palabra concreta, no contexto es quen de sacala. Igual que nos dicían en inglés, non fai falta saber as palabriñas todas, non tens que buscar todo no dicionario. Polo contexto, sácalo. Botamos a tira de tempo para entender que é hora de sacalo polo contexto, pero sacábalo. Pois esta xente tamén. Nunca ninguén me preguntou algo que non entendese das visitas ou que era o que puñía en según que sitios. Claro, estamos falando de que isto ten un componente emocional moi alto. E como son estas despedidas? Pois, polo que levamos visto, cando as despedidas se fan de maneira inmediata, é dicir, un falecemento, o acto funerario en cuestión, unha plaquiña e demais, é todo como moi mecánico. Entón, nesa mecanización, é como, faime unha placa. Miras de que o nombre estea ben, de que a data estea ben, que puxeran ben as dúas datas, punto final. Descanse en paz. Nada máis. Cando pasa un tempo, aí xa paramos a remoer un pouquiño o asunto. Dámoslle voltas, pensámolo, que é o que queremos dicir, como queremos dicir, que queremos que quede aí, para a posteridade, para eses adeuses eternos. Entón, este sentido de pausa, de parada, de meditación, querémolo trasladar tamén nas propias visitas. É dicir, nos subimos andando desde a igrexa hasta o cemiterio, son uns 900 metros, costa arriba. Tenos tocado algún día de ben calor. Entón, vamos facendo paradiñas polo camiño, e vamos vendo pois todo o que é a arquitectura que nos rodea por Meira. Pero vamos facendo esas paradiñas para ir vendo puntos salientables que logo nos van a servir tamén no cemiterio, porque hai cousas que son comuns. Pois o tipo de arquitectura, os canteiros que traballaban para facer esta fachada tamén traballaron no cemiterio e hai unha decoración especial. Quen era fulano de tal, de que fala esta lenda que contamos no cemiterio. Estas cousiñas que nos van poñendo un pouco en situación do que vamos a ver. Entón, vamos pouco a pouco subindo, explicando cousas que normalmente nos pasan desapercibidos, a historia, a arquitectura, a lingua e as emocións que iso vai despertando na xente. E que nos din os datos? Pois que desde fai uns anos para aquí, desde o 2017, pero máis con máis incidencia se cabe, desde o 2011 para diante, que eses datos foron aumentando de maneira importante. Entón, iso fainos pensar que estamos no bo camiño. E cal é o noso obxectivo? Neste caso, dalo a coñecer, que a xente o vexa, e que o vexa non como un tabú, sino como algo normalizado, o que levamos falando durante todo o día. É dicir, que é unha parte inseparable do noso patrimonio, o idioma e a nosa personalidade, que nos diferencia, que nos caracteriza e que debe aparecer. Entón, para poder coidar ese patrimonio e para poder protexelo, hai que usalo, hai que falalo, hai que darlle uso. Que conseguimos con isto? Bueno, pois, como todo proxecto ten que ter unha avaliación, nos temos un libriño de sinaturas
que poñemos no lugar onde están os epitafios para que a xente poida opinar e poida deixar pois as súas reflexións. Non, ui, que me cargo o micro. Vouno poñer aquí para que logo, bueno, se alguén o quere ver, tedelo aí a disposición e podedelo ver. E o noso obxectivo é precisamente que se lle preste atención a estas cousiñas para que se normalicen e que pouco a pouco, como vamos conseguindo, como os datos nos van dicindo, se vaya normalizando e se vaya interiorizando. E como hai que ser agradecidos, pois aí están todos os compoñentes que participan neste proxecto e nos axudan, como é o Concello de Meira, como dixen, a Parroquia de Santa María de Meira, as funerarias de Meira, tamén a Asociación Cultural Abelino Díaz e as familias dos defuntos, que son importantes neste caso, porque son os que nos facilitan que poidamos facer este traballo. Así como Bernardo Penabade, Miguel Asorei, cura de Meira, e a veciñanza e os colaboradores. E non me enredo máis, porque senón me van volver a deixar falar. Entón, deixo-vos o contacto por si queredes saber máis sobre este proxecto e a súa implantación, ou se queredes vir ás visitas guiadas directamente. Boa tarde a todas e a todos. Como dixo a presentadora Ana, Manuel Campos, onde da estrada, ainda que agora estou vivindo en Cuntis, de feito somos veciños, coñecíamonos, pero non tiñamos unha relación moi grande, pero a partir de agora que será máis grande, supoño. Ben, pois eu estou aquí un pouco en representación da Asociación de Funcionarios pola Normalización Lingüística, que dende hai xa máis de 25 anos levamos facendo actos e propostas que enviamos a distintos concellos, a casi todos os concellos de Galicia, para que acepten de facer algo no día este que se chama o Día da Restauración de Memoria, que para nós é alrededor do Día de Defuntos. O sea que nestas mesmas datas, coincidindo con este día que é o 15, así, pois empezamos nun traballo onde temos previsto facer actividades e actuacións en distintos cementerios e tumbas que hai nos distintos concellos que aceptan facer a colaboración con nós neste sentido, que consiste, en principio, colocamos unha placa ben visible na entrada dos cemiterios donde pon a lenda que todos coñecedes e que di gracias a todos os galegos que aquí están enterrados, porque gracias a eles a elas, Galiza se a ter cultura e lingua de ser. Mais ou menos, con un pouco de variación, a placa di eso. Ese é unha primeira apartado que temos, que facemos casi en todos os cemiterios, pero despois temos outro, seguindo normas e vendo que hai xente ali que está enterrada, que non cadra as datas e os datos, e sobre todo a lingua que consumen, ou consumiron, e que fixeron que fora coñecido ou non coñecido, debido ás veces, moitas veces, por a súa lingua, que está en castelán, e aí é onde nos paramos e nos poñemos en contacto cos familiares, por si así é posible facer un cambio, sempre que o Concello nos ofreza a posibilidade de realizarlo. Se non, falando cos familiares, tamén, facendo un pequeno aporte económico eles, nos facemoslle un resto ou algo para que así poida ser. Despois direivos as actuacións que levamos feito, que son algunhas importantes, outras menos importantes, pero que abarcan as 4 provincias. Eu, en principio, estiven traballando na estrada, ali non coincidín de facer ninguna actuación, pero sí que sei que hai algunha delas. Despois marcheme para Vila García, ali sí, xa fixen casi todas, puxen placas, cambiei os nomes de algunha placa que estaba en castelán moi malamente posta. Estaba unha actuación feita nos 2 cemiterios máis importantes que hai, que son os de Carril, Vila Xoán e Vila García, será. Despois,
enforcarei tamén a solicitude da alcaldesa, dixose lle botábamos unha man, e pois ali estivamos nós facendo, colocando unha placa na entrada do cemiterio, unha intervención pois da representantes da Asociación pola Normalización Lingüística e despois aos grupos políticos que actúan no Concello e a alcaldesa que foi a que, en realidad, foi a que nos chamou para facer tal acto. Posteriormente falarei outra vez de Forcarei, pero agora continuo logo, despois temos en Cuntis, onde estamos Ana máis eu, que xa se fixeron no cemiterio municipal, a colocación de placas, e noutra parroquia tamén que está ali pretiño, que chamase San Mamede, e temos previsto facelo en algún máis, pero bueno, algún problema imos ter seguramente por tema de que os párrocos ou cregos que había naquela época eran uns e agora son outros e ás veces temos bastante problema por tocar no cemiterio ese tema. Algo que alguén falou a mañán sobre o tema. E, por certo, é bastante novo. Esa é unha primeira parte. A segunda parte é que temos tamén o apartado das actas de vontades individuais. Actas de vontades individuais, que son unhas folios que están xa cobertos, solamente poñer nome e apelidos e asinar diante de algunha autoridade ou algún representante da nosa asociación, donde se di o que se lle deixa aos nosos herdeiros. A parte dos bens e todas esas cousas, pois, sobre todo a lingua, que les amaron, que respetaron e que queren que sigan respetando. A parte desa papel ou acto individual que se firma ali tamén, levamos feito unha cantidad, xa creo que grande, de demandas testamentarias, co lema de en galega agora é sempre, que nunca foi así, primeiro foi así, non? A primeiro chamabas, o primeiro liberiño non desertes a túa lingua, que era en colaboración ca Dirección Xeral de Política Lingüística no ano 2002, e que, co apoio da dirección, pois, fixose unha serie de demandas testamentarias particulares de grandes persoeiros, dos máis grandes de Galicia e dos máis baixos tamén, onde se recolle toda a amplitude que ten a sociedade. Neles, ese primeiro, pois, consta duns 100 e pico, e neles recóllese pois o que cada un pon da súa man e puño para que quede para os seus devanceiros. Vímolo moi importante isto, porque o tema de deixar iso cando vas ao notario por escrito chega tarde sempre, non chega agora. Un falece e ti xa estás enterrado. Logo, pídese que as accións que se fagan para os túas actos funerarios que se fagan en galego, dende a primeiros actos hasta os últimos. As chapas, as misas, as esquelas necrolóxicas ou os lazos que poñen nas florerías. Todo é o que se pide. E queda recollido nos libros que son alrededor de 450 persoas que están ali, recollidas neles, e quedan sempre cada un dos autores da demanda con unha copia ou ás veces dúas, para que na súa casa, ao longo da vida desa persoa, van no ver a muller, os fillos, ou ao revés, ou o esposo, ou os netos, que sea para decir meu pai, meu avó, quería que se fixeran as cousas así, por eso que isto para nós é moi importante, porque o papel está ben, pero pode extraviarse, pero o libro sempre está guardado nun sitio máis ou menos especial. Despois falarei un pouquiño en concreto de algunhas cousas que temos que facer, que imos empezar a facer xa nestes días, porque estamos pretos de chegue o día da memoria lingüística de Galicia. Un dos actos que hai dentro dos que se pode facer pola lingua, que son moitos e moi variados, que non é só literatura, que non é só outras cousas, cartos que se gastan noutras cousas que ao final non dan resultado ningún. Nós, con isto, esperemos que ese 2%, esas 1000 lápidas que hai en castelán por unha de galego,
que se convirtan, que se vayan tornando un pouquiño máis ao caso, e que teña máis relación e que sea tan máis real coa xente que temos en Galicia, que según o Instituto Galego de Estadística si estamos baixando, pero non son estas porcentaxes tan míseras que nos aparecen. De momento... Sí, logo facemos a segunda ronda. Boas tardes, eu son Marta Besada, son técnica de normalización lingüística no Concello de Santiago. Tocoume expoñer o recurso galego para sempre un pouco de rebote, porque realmente é un manual de recursos lingüísticos que elaborou o Concello de Ames e que nos cedeu amablemente. Por circunstancias, o Concello de Ames non pode estar aquí sentada, acaba de chegar a súa técnica, a que lle agradecemos tamén que nos acompañe. Entón, vou explicar un pouco en que consiste o manual e cales son os seus contidos e cal foi a finalidade pola que se decidiu difundilo e facer este traballo un pouco en cadea. Empezamos un pouco coa reflexión. A reflexión que levamos facendo todo o día e que se recolle no prólogo do propio manual, que di que resulta extraño que os textos cos que despedimos e lembramos as persoas queridas exclúan habitualmente a lingua en que se expresaron e viviron, a lingua que formou parte da súa identidade do mesmo xeito que o seu lugar de nacemento ou aquel en que as honramos. Ou igual que prestamos atención e coidamos moitos outros detalles dos ritos co fin de despedir os nosos seres queridos coas maiores mostras de cariño e de respeto pola súa dignidade, cumpriría ter en conta a lingua en que o facemos, que tamén é o galego, e que é tan válido para a solemnidade como calquera outra lingua. Galego para sempre é un manual de recursos, logo, en lingua galega para actos funerarios, editado polo Concello de Santiago no ano 2019 e editado e recollido do que editou o Concello de Ames no ano 2017. Foron 2 anos de diferenza. Para que? Para chegar desas empresas relacionadas coa organización de actos funerarios, véxase florerías, marmorerías, empresas funerarias, propostas e modelos que impulsen o uso normal do galego nos ditos actos. O Concello de Ames, que elaborou e publicou a primeira versión, tamén agradeceu a colaboración doutras entidades que precederon este material, e foron os concellos de Moaña, Carballo, o Centro de Documentación Sociolingüística de Galicia e a Comisión polo Pasamento Laico de Cangas. Creo que é Cangas, verdade, Rosa? Que me confundín aí. Vemos aquí logo un exemplo de acción de dinamización en cadea colaborativa que expande e a vez rendibiliza recursos normalizadores, que é a filosofía en que nos gusta traballar os técnicos e técnicas de normalización lingüística nos proxectos que desenvolvemos. Logo, os servizos de normalización lingüística dos concellos, conscientes de que as dúbidas sobre a corrección dos textos ou a falta de seguridade entorpecen o uso do galego, quixeron colaborar na superación destes atrancos coa publicación e difusión deste material. A publicación Galego para sempre expón un repertorio de textos habituais enmarcados a maioría deles na tradición católica pola súa clara preeminencia, pero tamén por outras opcións. Dentro dos textos habituais do manual, hai os dirixidos a empresas funerarias, coa explicación en modelos de necrolóxicas católicas e necrolóxicas laicas, e tamén un par de modelos de recordatorios. A empresas marmoristas, que se ocupan da inscripción das lápidas, con modelos e exemplos de lemas xenéricos para homes ou para mulleres, as florerías, con exemplos de lemas para imprimir nas cintas de flores ou nas tarxetas que as acompañan, e recóllense tamén propostas para realizar unha cerimonia funeraria, a maioría recompiladas pola Comisión para o Pasamento Laico de Cangas. Son modelos de lembranzas que pode ter unha persoa amiga ou familiar durante a cerimonia de despedida e tamén unha escolma de poemas.
que debeu facer Rosa no seu momento. Para finalizar tamén se expoñen os nomes dos lugares do Concello, a toponimia, no noso caso, nesta publicación, os de Santiago, os nomes das igrexas e dos cemiterios, que tamén se deturpan habitualmente, entón, para ter aí o referente correcto, unha serie de recursos que podemos atopar na rede, buscatermos, non me acordo que máis era o termigal, sí, o nomenclator. Hai unha serie de vocabulario do ámbito funerario e tamén algúns nomes de parentescos e unha pequena escolma de vocabulario bilingüe, castelán-galego. Estes son uns poucos exemplos das cousas que están dentro do manual. Están aí a foto de algunha lápida que fomos sacarlle ao cemiterio de Boisaca para atopar algunha en galego. Foi difícil, a porcentaxe eu creo que é inferior a ese 2% do que se falaba antes. Temos algunhas colgadas no manual, algún exemplo de esquela, de recordatorio, de placa, algún poema, os topónimos tamén andan por aí. En canto á difusión, este manual achegouselles a representantes das funerarias, no caso de Santiago, a Funeraria Apóstolo, que é a que máis traballa na nosa comarca, e Albia, que é a empresa concesionaria do tanatorio municipal, as marmorarías e as florerías coas que habitualmente traballan. A versión do Concello de Santiago está colgada na sección de recursos da páxina web do Departamento, está disponible en aberto, e a proposta do Concello de Ames está na súa páxina web tamén, acompañada de modelos de documentos relacionados co compromiso coa lingua do xeito do que falaba antes Manuel. A acción tamén se acompañou, cando sacamos a versión do Concello de Santiago, dunha serie de cuñas radiofónicas con vontade sensibilizadora que se emitían xusto antes das necrolóxicas. Non eran as que facía Manel, que estivo antes, creo que era Luís Pardo no seu caso, no ano 19, pero son as máis escoitadas. Durante varios meses, a partir do Día de Defuntos, antes das esquelas, pois rezaban algo así como o que di na pantalla, que eu creo que se le ven. Lembrémonos deles, do que nos ensinaron, do que compartimos, de canto lles queríamos, coidemos a súa memoria e o seu legado, coidemos tamén a lingua en que nos falaron, usémolo galego nas honras funerarias, galego para sempre, que é o nome do recurso. Isto é un pouco a acción dese momento. Anteriormente, que se fixo desde Santiago, xa se tiveran contactos con empresas no ano 2000, que relatamos aí, con empresas para ofrecerles a axuda do Departamento de Lingua, traduciéndolles algúns modelos de esquela. Tamén colaboramos coa Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística nese libro Demandas testamentarias, en galego agora e sempre, que tamén se colocou a placa no cemiterio municipal de Boisaca co que falou antes, co que dixo antes Manuel, está aí o exemplo, en memoria das persoas que son as que se estenderon por todos os cemiterios que relatou antes. En canto á valoración das accións, no 2019 as empresas sempre recibiron o material con boa vontade. Quizáis hoxe en día o material non está adaptado ás novas tecnoloxías, porque o formato PDF ou incluso Word o mellor podería ser unha ferramenta, unha aplicación para que se puidese encher, fose de fácil produción o material. Fíxose así neste momento, están aí, habería que picalos ou o mellor adaptalos. As empresas sempre recibiron o material con boa disposición. O resultado, un pouco na liña do que se foi falando durante todo o día. Non vimos que houbese
moito cambio na produción de esquelas, mesmo no espazo das cuñas das esquelas radiofónicas tampouco observamos aumento. Non fixemos estudo cuantitativo, pero os ollos e os oídos son os que nos ofrecen a realidade. Entón, nada, este é o recurso que temos, está en libre acceso para todas as empresas que o queiran usar e reutilizar e adaptar. Tedes na carpeta o recurso do que acaba de falar Marta, tedes na carpeta xunto con outros recursos e tamén está na web para consultar isto do que acaba de falar. E agora gustaríame facer outra ronda entre os tres na que vos centrasedes máis na cuestión quizáis da demanda social por unha parte e das dificultades que as houbo, algo se comentou nese sentido. E penso que ao final tamén estas dúas cuestións igual están relacionadas, porque se non me equivoco, en todas as mesas ao longo do día sí que se falou da importancia, digamos, ou de que era primeiro, incluso, a oferta ou a demanda, non? Aquí, incluso na mesa anterior, Ana Fabeiro contounos, non, que cando a oferta era en galego, eso mesmo incluso podía crear certa demanda e en todo caso non creaba rexeitamento, non? Entón, queríamos preguntar se estes proxectos responden a unha demanda social ou, polo contrario, por iniciativa propia. Por exemplo, Joani, comentabas, se entendín ben, que foi case a reacción en resposta ou en relación co modelo Burela de Bernardo, non? Pero independentemente de que xurda por esa vía, non? Ou de que comece por esa vía, se, digamos, o teu interese era tamén porque percibías unha demanda social, non? E en relación con isto tamén, como vedes, unha vez que ofrecedes o proxecto, pois cale a recepción. Comentabas ti tamén que era boa, non sei se te referías en termos cualitativos ou tamén cuantitativos. Entón, realmente ata que punto hai unha resposta grande, digamos, non? Ou non tanto, ou está nos inicios e, polo tanto, está en progreso. E logo tamén, Manuel, ti comentabas xa de algunhas dificultades, porque, claro, estamos vendo que traemos aquí, lóxicamente, casos que son exemplares, non? Pero o que acabo de sinalar, non? Que a oferta en galego, eso parece que se demostrou ao longo dos encontros, que cando hai esa oferta en galego, realmente a resposta, e insistiuse bastante, que a resposta é boa, non? E que se asume con naturalidade, quizáis ante unha primeira reacción un pouco de sorpresa, pero que logo a xente asume con naturalidade, non? En relación con esa oferta positiva. Pero ti comentabas algo de certas dificultades, entón, bueno, que tamén, porque non podemos ocultar esa realidade, por moito que nos encante ver estes casos positivos, non? Pois tamén, analizando quizáis esas dificultades, podemos ver máis que o que temos que cambiar, ou que, tanto desde as bases como desde arriba, non? E despois, Marta, no teu caso que comentas que é algo que che veu dado, non? Pero... Si está aí, Rosa, podese preguntar a ela tamén. Rosa tamén, cando queiras intervir, un pouco se isto surdiu tamén porque percibíades unha demanda ou non, é unha iniciativa propia que logo provoca certa demanda ou non, ou polo que contaches, non sei se entendo que está un pouco agora, quizáis, pareceume en declive e non tan en auxe, e que o mellor pode haber algunha maneira de reactivalo, non sei. Bueno, non sei se igual fixen demasiadas propostas, pero, bueno, cada persoa... Bueno, a ver, contéstoche de primeiras, porque foi a primeira pregunta. No noso caso, sí que é certo que
si había eu percibía unha necesidade de ampliación do que era o servicio das visitas guiadas, porque, como digo, ás veces saímos do que é o entorno propio do mosteiro, entón, sobre todo referido á toponimia da contorna, non? Pois o que é a Rúa da Balsa, o que é a Enfermería, o que é o Porto da Pena, o que é o barrio do Poste, por onde entraba o Camiño Real, onde estaba o poste do mosteiro, o que é o barrio de San Roque. En Meira, cando morres, vas para San Roque. É dicir, non morres, vas para San Roque directamente, porque é onde está o cemiterio. Entón, se vas a San Roque, bueno, non volves. Entón, sí que había certa necesidade de ampliar ese servicio, non? E ao mesmo tempo, cando falábamos no propio mosteiro, cando estamos vendo este sartego do que falábamos, ou unha lápida que hai no chao de un predicador, onde está o resto? Entón, decías, bueno, pois aquí fixes unha drenaxe, todos os restos foron retirados e levados ao cementerio parroquial, ali hai enterramentos desde tal época. Entón, a xente aí sí pregunta, aí sí queremos saber. E, bueno, hai alguén dentro do sarcófago? Aí todos queremos mirar. É dicir, se vamos ao cementerio non queremos ver nada, pero hai alguén dentro do sarcófago? Esa é a pregunta do millón. Se veñen cativos, digolles que non, porque senón collen medo. Se veñen adultos, depende. Depende das intencias que traian. Pero, quero dicir, sí que había un interés aí por debaixo que percibes que a xente lle interesa o tema. E realmente son unhas construcións, por exemplo, poñamos o foco nos cemiterios góticos. Os cemiterios góticos que agora son moi famosos polo tema do Camiño de Santiago, polo Camiño Norte e demais, porque o cemiterio como o de Goiriz e demais chámanos moito a atención polo tipo de construcións que teñen, non? Pois ese tipo de construcións están aí por un motivo, porque hai un rito funerario que se fixo nun momento dado. Entón, hai unha arquitectura que é interesante e que tamén temos que vela desde o punto de vista da vida. Quero dicir, é o que falábamos antes, a morte forma parte da vida. É dicir, en Meira entras no cemiterio e na capela de San Roque hai ali un lema na parte de arriba que está en castelán que pon recuerda que has de morir. Por se alguén se olvida, va. É dicir, estamos aquí, vamos a pasar todos, antes ou despois, por aquí. Entón, é unha maneira de interiorizalo e de normalizalo, non? Entón, sí que este proxecto abriu-nos a porta a xustificar outra maneira, de alguna maneira, ir ao cemiterio e facer esas visitas. E, curiosamente, sempre que se fan as visitas hai xente nova. É dicir, pode haber algún que repita, pero sempre hai xente nova. E xente que ven que non coñeces de nada, que dis, como te enteraches disto? Ah, non, porque o vi na prensa. Vi na prensa que facíades estas visitas e tal, e interesoume, e por iso preguntaba cando son as visitas. Entón, xa contas con que hai un interés xerado e que a xente quere saber máis diso. E máis, a xente que ven as visitas, despois vai a San Froilán ver as visitas de San Froilán, ou van a San Froilán e despois veñen a Meira porque saben que hai visitas, ou aquí na Coruña, por exemplo, en San Amaro, que son tremendamente boas as visitas que se fan en San Amaro, e realmente teñen un público moi fiel. É dicir, no momento en que se abre esa porta, a xente dáse conta que realmente non é tan tétrico como pensaban, que aí realmente hai interés. E que hai algo que ver, e que chama a atención, e que hasta resulta divertido, porque cando lles contas, por exemplo, unha lenda dun paisano que estaba collendo erva no cemiterio, e que era entre noite e día, e que viña outro polo camiño, e escoitaba zzz, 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 e encontras o paisano de frente, con unha pila de erva así encima da cabeza, entre noite e día, que o único que ves é un bulto grandísimo, con unha gadaña, e hai un pouco estaba soindo zum, zum. O paisano subiu á parede do cementerio, obviamente. E xo teño que saber que é isto, porque senón non volvo a pasar por aquí e era o camiño da casa. Pois era o veciño que iba a coller erva para o macho, porque tiña que empezar e viña de verbena, entonces sí que era ao chegar á casa levar algo feito, para que non encontraran que viña de trisca, por lo menos, non, eu madruguei. Eu madruguei, fun coller erva para o macho para empezar a traballar e a cocer. Entón, claro, ti contas isto no medio dunha visita dun cemiterio e aí xa
xa se che rompeu un poquinho ese respecto de ir ao cementerio, non? Entón, tampouco non... É unha maneira de ir normalizando, de ir metendo esta parte máis amena, máis festiva, non? Para que a xente se abra a ese tipo de actividades. E despois era o que falábamos, depende de quen o faga. Falaba Ana, falámoslo na comida. O primeiro que o fai é raro. Se é o raro, pois ao mellor non lle copian, pero se o fai outro, que ao mellor ten máis estima entre a poboación, aí xa non é tan raro. Claro, é que realmente, pois mira, teñen razón. Entón, o terceiro que o faga ten dúas opcións, ou ser dos raros ou ser dos outros, porque xa hai os dous extremos. Entón, aí é cando se vai abrindo esa espita, non? É cando se vai normalizando e se vai acollendo. Que é lento? Sí, como todos os cambios, son lentos e de primeiras hai rexeitamentos. Pero eu, por exemplo, falando esta semana precisamente, antes de vir, fixeime nunha plaquiña que hai nova no cemiterio de San Roque. É dicir, tiñamos todas fichadas, eu fun dar un vistazo, porque tiña que vir para aquí, si que era traer os datos actualizados, e estaban todos iguales. É dicir, non cambiou ningún. Pero había un novo. Resulta de que no nicho dunha señora que morreu en setiembre, estaba o do home, anteriormente, morrera no ano 88, o do home, salustiano, estaba en castelán, pero dela, Isabel, que morreu este setembro, está en galego. Aí hai un cambio. Hai un cambio que pasaron moitos anos, pero hai un cambio. E hai un cambio porque o decidiron os fillos así. Que che a comentar, como todo isto que nos estás contando, tío, estades vehiculizando en lingua galega, eso crees que pode ter tamén unha repercusión en crear consciencia lingüística cara ao que estamos comentando no día de hoxe de utilizar a lingua galega, xa que se utiliza en vida, por exemplo, en Meira ainda hai, entendo, unha presenza do galego importante. Crees que eso pode ter unha, digamos, unha consecuencia Pois mira, eu penso que sí. Ao final tamén nos ritos funerarios. Eu penso que sí, porque realmente a min chamou má atención que cando falamos deste tema díxome Bernardo, e isto como podemos presentalo, hai imaxes ou tal? E dixen, a da miña casa. A da miña casa está en galego. A miña casa está en galego. Ya la vou eu ao cementerio a facerlle unha foto ao nicho da miña casa. Non está en galego, está en castelán. O da miña casa está en castelán. E digo, contra. Pero como é que está en castelán? Por qué? Porque encargas, faime unha chapiña para a miña abuela. Que era María Remedios ou Remedios solo? Non, Remedios solo. Remedios, apellido xa o sabe, a data de nacemento mira xa que vai a ben, a da defunción fixo el o enterro, entón xa sabe cal é. Punto final. Faime unha chapa para o nicho de miña abuela, que sea igual, pois xa fixo as outras, entón que faga unha chapa. Non te paras a mirar. Cal é o tema? Que eu agora miro e digo, contra. É porque están as da miña casa en galego. Entón falo na casa, falo na miña casa. Oye, non, que resulta que temos as chapas do cemiterio en castelán. É porque están en castelán. Pois porque se puxeron no seu día. Que cousa máis rara. Mirámolas, pero dixemos que estaba en castelán. Efectivamente. Por qué? Porque no momento en que o faz, é o que falábamos antes, é inmediato. Entón, faime unha chapa. Non miras máis. Cando eso te paras a miralo, aí é cando empezas a reparar en que vas poñer, en como vas poñer. Claro, eu falo coa xente que facemos as visitas e dicen, pois tes razón, a da miña casa tamén está en castelán e non me din conta. É dicir, a xente vai se dando conta, porque como les por enriba, é como se ti pos María e a R a cambias de sitio. Como tes na cabeza María e sigues escribindo, cambiouseche de orde e non te das conta, hasta que relés ou alguén che di está mal escrito. Pois isto pasa o mismo, estás afeito a ler por enriba e non te das conta, hasta que alguén che di, ojo, cuidado, mira isto. E iso é o que nos facemos, mira isto. Entón a xente aí mira e di, ostras, é verdad, pois o meu tamén está en castelán. E aí é onde hai ese cambio, onde hai esa diferencia.
E eu creo que é unha maneira de, digamos que desde un punto de vista máis alegre co da funeraria, poñer o foco nunha mensaxe. E das esquelas? O das esquelas é porque, bueno, como dixen antes, as funerarias colaboran con nós neste proxecto. E tamén son pro galego, entón, entendo. Efectivamente, temos de todo. Temos de todo como en farmacia, como decía Ana. É dicir, hai pro e hai, bueno, xa hai que facer a faixe, pero vai ir como lle cadre. Porque tampouco non... Vamos a ver, hai que centrarse. Cando tú tes un negocio que é herdado, e teu pai facía así, teu pai non tiña formación en galego, facía o que podía o home, daquela había que facelo en castelán porque era o que se facía, e non estaba ben facelo en galego. A xente maior, ti poslle un texto, ven a carta do banco, e a carta do banco por este lado ven en galego, por este lado ven en castelán, e a xente maior colle xa parte de castelán para entender que é o que está lendo. Entón, claro, a unha xente maior non lle podías dicir escreveme en galego, porque non sabían. E porque che dicían, é que non o fago ben. É que eu só sei o gallego que falo, que falamos nós, non o que hai que escribir. Que pasa? Que agora temos empresas que colle xente con formación académica e esa xente di, non hai problema, fagocho. Fagocho en galego, fagocho en castelán, fagocho no idioma que queiras. Cando che facilitan ese servicio e, ademais, dadevos conta que estamos falando dun proceso tremendamente delicado. É un momento onde os sentimentos están a flor de pel. Entón, a funeraria estáte coidando no teu proceso. Se ti lle ofreces o que dicían antes, se ti amablemente lle ofreces a posibilidade de facelo de outra maneira, obviamente a xente acepta de mellor grado, porque é unha maneira de deixarse coidar. E aquí vemos que precisamente cando esa xente empeza a ofrecer eses servicios, aí dispáranse os números. É dicir, agora vemos esas esquelas, a esquela leva implícita a corona tamén leva implícita a placa tamén o certificado, é dicir, é unha cadea. Normalmente, quen pon a esquela en galego vai todo... Efectivamente. Entón vas vendo que no momento en que ese servicio se ofrece, e che ofrece, pois eso, dunha maneira guiada, logo, que non o tes que pedir tú, senón que che están dando, aí é cando despegan os datos. Entón, Meira é outro exemplo de concello que si ten ese... Porque o concello que falaba Ana antes... Lourenza e Foz. Vale. Quero dicir que son concellos nos que sí que se dá esa circunstancia de que todos os factores, digamos, están contribuindo non a favorecer o galego. Rosa. Nada, un pouco a pregunta que, bueno, antes de nada agradecer moitísimo. Ai, sí, espera, por favor, que me despistaba. Tedes que falar co micrófono desde o público para que se recolla. Boa tarde. Gracias. Bueno, primeiro de todo, pues, gracias aos catro que estáis na mesa, pero especialmente a Marta, pues, que tamén expuxo ese pequeno proxecto que fomos facendo por diferentes concellos. A pregunta que facías ti, se víamos unha demanda cando pensamos neste proxecto, non, demanda non víamos ninguna, víamos unha necesidade que había que cubrir e que se está cubrindo moi precariamente en sitios moi contados. Eu lembro das primeiras, digamos, xuntanzas cando estaban facendo o proxecto, tanto coas empresas funerarias, sobre todo porque nos parecían así a máis importante, ou con outras empresas que teñan, como molería, ferrerías e así. E si recibían, sí, faino, porque sempre hai alguén así raro que me pide galego, entón, se eu teño aquí, pois algo máis seguro, porque senón estou así olvidando, o que si non me fagas moi extenso, porque senón enredan moito tempo aquí. Entón, cantas menos modelos teñas, así textos, poesías, uns poucos si están ben, porque sempre hai quen pide, outros xa están pensados, pero non moitos, porque botan aquí media hora, unha hora, canto antes liquidemos, pois moito mellor. Entón, demanda, non, necesidade tampouco. A proposta nosa ia que fose por defecto, proba, polo menos proba 15 días ou un mes, a non preguntar e facelo en galego, e se alguén xo pide en castelán, que creo que pola mañá o comentou aquí alguén, pois faz en castelán que non tens ningún problema. Non,
Eso non, sempre se fixo en castelán, non, eu fago en galego se me piden, o resto, non, esa abondo que le fago en galego se me piden, pero non se ofrece. E como falaba, estamos en momentos moi delicados, que temos a cabeza moi chea de outras cuestións e de moitas emocións, entón, ás veces, niso, é no último que pensamos, é entendible, e ao mellor esquecenos de mandar ese tema. Entón, eu penso que, aparte das pequenas favas contadas que hai por aí, para isto sí que necesitaríamos unha campaña potente de comunicación por todo o país, porque, ainda que os datos das enquisas que todos coñecemos son os que son, seguramente se fixéramos unha enquisa na xente que está nos cemitérios, que puidéramos velo, aí sí que as porcentaxes serían moitísimo máis altas. Entón, cando menos, iso debemos, eu creo que é urxente e necesaria, dentro da dramática situación da lingua, que se faga unha campaña de comunicación potente e que poden utilizar estes recursos que estamos facendo ou calquera outro que se vaya creando. Pero, senón, eu vexo como unha fava aquí, outra fava lá, en Carles Pixo, senón esta xente está completamente esquecido. Eu, igual que dicía Marta, non vin que aumentase. No primeiro momento pode ser que sí, naquele primeiro ano, pero despois vaise diluindo completamente. E, bueno, Claro, era o que che ia dicir, igual no primeiro momento, cando sae, digamos, a campaña ou cando saen os recursos, aí sí que hai unhas medidas de difusión que está na rúa, que hai ese debate, que se razona, que se entende, pois claro que sí, non, porque non sabe facer en galego, porque sabe que falaba. Pero vai pasando, vai quedando, tampouco non está igual que nunca me tocou escoller un cada leito, pero supoño que tes ali varios expostos e que escolles varios. Neste caso non tes varias necrolóxicas expostas. Vas ali, que che fan a necrolóxica, e como o señor ou señora funeraria xa fai. Se lle pides en galego falache, pero se non lle pides... Claro, pero se non tes un cada leito para escoller, non podes pedilo. Claro. Se ti non tes un servicio que che ofrezan, non podes demandalo. Claro, pero que non che ofrecen, tes que pedilo. Entón, realmente, o que hai é que xerar esa demanda. O problema é que xerar que esa demanda. Xa saiu varias veces o da necesidade dunha campaña e agora estáse poñendo de manifesto a necesidade tamén de esa oferta positiva que xa se recollía no plan xeral, pero hai que insista no do plan xeral, pero aí hai moitas medidas xa recollidas que non hai que inventalas, non? Simplemente habería que aplicarlas. E que aparte despois falas cosas, que máis ten, este en galego, castelán e igual, que máis ten? Era curioso escoitar nesa época, eu escoitaba, poñía as esquelas da radio e metíase primeiro a cuña. Ou había reflexión, a cuña estaba en galego, era motivadora, ia ao sentimento, ademais, non era respetuosa. As esquelas, a porcentaxe, eu iso do que falaban antes, nin un 2%. Igual había unha e notábase moito nos nomes das persoas que compoñían a esquela por onde respiraban tamén. Entón, ese asociar o uso do galego con xente que está na onda, que demanda galego, pois era algo que xa viña dado, non se avanzou nada con iso, entón. Xa mantense ese estereotipo, queres dicir? Eu penso que nestes momentos, nese momento tan difícil que é, a primeira recibimento que tes vai ser a xente da funeraria. E aí hai que ser moi serios, moi formales e dar opcións. E non tratar de arreglar todo rapidamente, porque todo é moi apurado, pero aí había que ter un momentiño de pausa e pensar sempre desde a funeraria, que son os que están tranquilos, e falar co familiar ou familiares máis acaídos neste caso, para saber que é o que van facer ou o que queren facer, non tirar para diante cando xa, a veces, cando te acordas xa tes todo feito. Logo aí eu penso que o de Ana Fabeiro, por exemplo, é moi xente. E así debería ser, creo que, por máis casos. Continuando un pouco con eso, creo que hai que ter algo de enchufe para facer estes actos nos concellos e tens que ter un responsable ou alguén que te teña relación con el, por medio do cal te comunicas e chegar ao alcalde ou á alcaldesa
e poder facer estes actos en sitios importantes e en sitios menos importantes. Logo, é importante ter medios intermedios entre o Concello e, neste caso, a asociación para poder chegar a esos sitios. Claro, porque ti, por exemplo, dicías que no caso de Forcarei foi a propia alcaldesa a que solicitou a vosa intervención, pero é así habitualmente? Non, non. Normalmente ti buscas alguén, de feito temos pensado facelo en algún sitio onde estamos buscando xente para contactar con ela para dicir, pois seguramente que esta persoa ten acceso ao alcalde e a alcaldesa e que a igrexa tamén, e podemos facer un par de actos ali que van quedar moi ben e o sitio merece. Pois, en eses casos, hai que buscar alguén intermediario para que te achegue a eses sitios. Eso é así. De feito, o Servicio de Normalización é o que fixe, unha das cousas que facía, eses casos. Se non houbera Servicio de Normalización, pois a cada mitad deles non se facía. Eu coñecía a outros, eu non asistín a todos, pero temos uns 40 e pico actos feitos, onde hai 40 placas, polo menos, máis. E foi grazas a iso, a coñecer xente, por medio de xente que che vai chegar a quen ten que en realidad tomar a decisión que somos os xefes. E aparte de colocar as placas nun lugar visible no cemiterio, como comentabas, tamén facedes, nalgún caso, un cambio de placa nos propios nichos. Eso despois... A posteriori. E buscamos xente que teña algunha connotación, que estea un pouco relevante nun aspecto, como exemplo, a lingua. Temos moitos casos aquí que contar. Que a placa, pois, sin saber por qué, está en castelán. O que comentaba yo. Pois, pero este home que si é o fundador da Asociación Cultural, non sei que, si era o que levaba os cantos, si era o que estaba pregando por o galego, falaba sempre galego, foi concelleiro e defendía a lingua galega, e aquí aparece en castelán. Pois, eso que a funerarias, penso que é unha función fundamental para elas nese momento tan rápido, tan que non estás nunha nube, porque o que non sapa, o que non lle pasou, pois sí, pero o que pasou sabe como está un cando lle morre un familiar moi preto. Logo son gran parte moi importantes para que isto leve un camiño distinto. Non quere dicir que o se dirixa totalmente ao galego, pero que o teña ali como unha opción, como dicíamos, que xa as dúas opcións por menos, diante. Si que continúan os actos, pois non só a esquela, senón tamén a lápida, ou o que sea, os actos religiosos, que son os encargados, eu penso que son os máis directos que teñen relación con as florerías, relación cos cregos, relación con todo o rollo de facer poñer os escritos nas chapas, nas lápidas. Sería un gran traballo que lle facilita ao familiar ou familiares da persoa falecida, que se lle vai pasar que cando está xa todo rematado, resulta que dice, eu non tiña pensado que fora cosa así, e resulta que está en castelán. Continuando un pouco, é increíble porque non se entende que, por exemplo, hai un ano e pico ao cemiterio da Coruña, San Amaro, está ali enterrado Manuel Murguía, e tiña pero outros xa é outra historia, que teñen unha cruz de mármore con un sertego que as servas tapaban, non tapaban, e a chapa de mármore ou a cruz de mármore estaba posta en castelán. 100 anos para cambiala, poñerlle polo menos unha plancha ou unha placa en... Bueno, pois tuveron que se xuntar por a Asociación de Funcionarios e Funcionarias, se puxo un contacto con escritores, arquitectos, aparelladores, xuíces, magistrados, outro tipo de persoas, e mandarlle ao Concello da Coruña pois un escrito solicitándolle polo menos que lle fixeran algo ao caso, a categoría de Murguía, a máis que non se vira tanta diferencia con outros que hai ali que teñen verdadeiros mausoleos, moito menos importantes que ele, seguramente. A petición esa levouse a cabo, xa que a Xunta e a Deputación se puxeron as tres en contacto e fixeron unha obra xa un pouco máis acaída á súa categoría e aos tempos, e á lingua. Puxeronlle un prólogo das seus xogos florais de Tui, despois
o que puxeron elas, que eran a data de nacemento, a data de falecemento, en castelán, e tus hijas, 1, 2, 3, o home, 4, 5, 6, descansa en paz. Por exemplo, cousas destas que non teñen que pasar, ou polo menos non teñen que pasar hai un ano, terían que pasar fai 30 anos ou 40, ou nunca, porque era Manuel Burguía. En caso destes hai a patada sempre. Mira, nese caso, resulta que cando facemos este proxecto, poñémonos en contacto coas familias, pedimos autorización para podermos facer as fotografías, podermoslas expoñer, falamos con eles, preguntámoslle en que contexto se fixo isto, como o fixeron, que medios tiñan daquela para facelo. Ben é certo que hai un cambio moi sutil que non está referido aquí, que algunhas das placas que hai no cemiterio, en lugar de aparecer en galego ou aparecer en castelán, son neutras. É dicir, aparecen a data e número. E logo en baixo unha abreviatura de descansa en paz. Entón, se tú lle pos de EP, descansa en paz en calquera idioma. Pode ser en galego ou en castelán, pero pon o nome do falecido e a data en número. Entón, aí, ni pa ti ni pa mí. É dicir, queda no medio, ves que hai un cambio, porque xa non é falleció a los X años de edad. Hai un cambio. Que pasa? Que igual non ousan a facelo tan brusco no momento, non? Pero sí hai un cambio. Ou, por exemplo, en lugar de poñer propiedad de, hai algún que pon propiedade de, e hai outros que poñen familia fulano de tal. Entón, aí na familia entran todos. Xa non hai que poñer ni fulano ni mengano. Hai un deles que foi moi curioso porque eu falei coas fillas. Era un panteón dunha familia que ten 3 fillas que xa son, 2 delas xa están xubiladas. Cando falo con eles, resulta de que a propiedade era do ano, non recordo cal era o ano, imagínate, do ano 70. E poñía propiedade de fulano de tal e hijos, ano tal. Ten 3 fillas. Daquela xa eran grandes, xa non estaban en edade de ter máis. 3 mulleres. Pero ali poñía hijos. Hasta que punto o mecanizado entra? Vamos a ver, o señor ten 3 mulleres, non hai opción de moito máis que morreu pouco despois. Bueno, pois resulta que falando coa filla, díxenlle, mira, e por que as lápidas de teu pai e tua mãe están en galego? E dice, porque mira, eu tiño os primos que están en Madrid, e cando viñan de pequenos para a miña casa, para meu pai era un suplicio, porque os cativos non entendían o galego. E para meu pai ter que falar con eles era un suplicio, e non paraba na casa. Queríalles moito aos rapaces, pero é que era unha penitencia para el que viñesen porque non se entendía. A el costaballe moito explicarse cos cativos en castelán e os cativos só entendían o castelán. Entón, eu recordo o suplicio de meu pai cada vez que viñan meus primos e digo non. Si que era para cando este defunto que non teña que estar soportando o castelán que tanto lle costaba falar cos sobrinhos. Por lo menos que leva o galego que era no que sabían falar. E esa reflexión, esa cousiña que a maioría si teñen algún tipo de vinculación, pois que os fillos son profesores de filoloxía ou fixeron algún tipo de formación académica específica. Pero este tipo de cousas teñen moitísimo máis valor, porque é unha cousa meditada. É unha cousa na que ti tes en conta a vontade de teus pais. Xa independientemente da túa formación, o que a él lle gustaba e lle resultaba máis cómodo. Entonces, ese tipo de detalles son os que realmente trascenden á hora de facer isto. E quería ler unha cousiña moi pequeniña que falábamos antes do tema dos versos ou das poesías. Resulta de que Avelino Díaz foi un home que naceu no 1897, morreu no 1971 en Bos Aires. Estivo pouco tempo en Galicia porque tivo que emigrar moi novo, pero boa parte da súa obra está escrita en galego. Entón, en Meira había un cemiterio, un cruceiro que estaba na Praza Maior e levouse para San Roque.
E falábamos antes, precisamente Rosa dicía, se lle preguntásemos aos difuntos que están no cemiterio, igual cambiaba o tipo de escritura que había nos seus epitafios. El, aparte de que ten un poema precioso, di: "Doídos ás portas do gran cemiterio, topades vos hoxe San Roque e ti xuntos", é dicir, o cruceiro que cambiaron de sitio para San Roque. "Gardando a tristura e o fondo misterio do fondo e doído dormir dos defuntos. Eu, lonxe da terra que vivo lembrando, pois dela arrincoume da vida o nordés, cinguido de angurias desexo para cando a morte me veña dormir aos teus pés." É dicir, se a él o puidésemos enterrar no cemiterio, obviamente o seu epitafio sería en galego. Moi ben. Pechamos con este.